Fai máis de 1000 anos que se veneran en Compostela os restos do apóstolo Santiago. Máis de 200.000 persoas percorren cada ano os camiños que chegan ata aquí, para rematar esta viaxe mística no interior da Catedral Compostelá. Pero a tradición sinala outros moitos lugares de Galicia onde estivo o discípulo de Xesús. Primeiro, evangelizando os seus antigos poboadores. Máis tarde en corpo presente. De todo isto queda un bo puñado de milagres, feitos sobrenaturais e ritos ancestrais que en certo xeito son o legado do apóstolo en Galicia. A presencia do apóstolo Santiago en Galicia está explicada no momento no en que os apóstolos fan o seu reparto do mundo, é dicir, onde van predicar cada un deles a verdade recibida, porque é un problema de estrategia, é dicir, non poden ir, non é correcto que vayan dous ao mesmo sitio, senón que Tomás vai a India e Santiago veña ao extremo occidental. Entón, é a prédica de Santiago en esta parte alonxada daquel mundo, porque naturalmente era Fisterra. Pero Santiago atopouse con moitos problemas á hora de divulgar as ensinanzas de Xesucristo en terras da antiga Galicia. Para comprender mellor os problemas aos que se enfrentou, é importante antes coñecer cal era a situación na Galicia daquel tempo. Segundo a tradición compostelá, Santiago chega a terras galegas contra o ano 35 despois de Cristo. Desde décadas atrás, os romanos estenderan o seu imperio ata estes confins, e os povos castrexos misturábanse lentamente coa cultura romana. Moi especialmente coa súa relixión. Os vellos cultos e ritos baseados na nai natureza contrastaban coas adoracións aos diferentes deuses do panteón romano. Nesa situación, compréndese a enorme dificultade que Santiago tivo a hora de evangelizar aos antigos poboadores galegos. A mellor non se entendeu a nova tampouco. O Santiago non fixo unha boa predicación, porque todo pode pasar dentro de que é a lenda do apóstolo. A partir de aí hai unha finalización, hai un desplazamento de Santiago cara ao interior, hai unha aparición mariana da que habla con él, e un regreso a Terra Santa, de onde sabemos que con moi malas consecuencias porque é axusticiado. Entonces, os discípulos do apóstolo son os que inician realmente o arranque da lenda xacobea, que é a viaxe en barco de pedra ata a desembocadura do río e a remontada do río, a chegada a Padrón, que xa é, digamos, a primeira parte da lenda xacobea. Un dos lugares máis icónicos do paso do apóstolo en Galicia é este, Santiaguiño do Monte. A tradición asegura que aquí tentou converter os pagáns na nova fe. E aquí, pedras e augas milagrosas son consideradas reliquias. Dentro da tradición xacobea, Santiaguiño do Monte é un lugar emblemático porque se asegura que aquí predicou antes de ser morto en Xerusalén e que deixou unhas cantas reliquias que aínda se poden ver. Por unha banda, hai unha fonte que está canalizada dende o altar da capela e que din a tradición que foi feita polo propio Santiago. Di que cando estaba a predicar, unha muller desafiouno e díxolle que fixera brotar auga de aquí, que entón o apóstolo deu 3 golpes co báculo no chan e de aí brotou unha fonte. Esta fonte logo foi tradición de que ten propiedades curativas, segundo a creencia, especialmente para as dores de cabeza.
pero quizáis as reliquias máis importantes son unhas pedras nas que hai un cruceiro e unha imaxe de Santiago, pero que entre os ocos destas pedras pasábanse as persoas enfermas para sandar as súas doenzas, e tamén que se utilizaba como ritos de fertilidade. Logo hai outras pedras que están hoxe en día desaparecidas que tamén se atribuían á prédica de Santiago en Santiaguiño do Monte. Segundo a tradición, Santiago estendeu o Evanxeo no que hoxe é o Burgo de Pontevedra. Alí foi acollido por unha familia, e tan agradecido quedou da hospitalidade recibida que bendixo a leira. Por iso, desde entón, dice que aquí os froitos maduran antes. Entonces estamos nun barrio de Pontevedra, chamado barrio do Burgo, na zona da Santiña, e a tradición conta que o apóstolo Santiago pasou por aquí, por estas terras, no século I, chegou a esa casa, bueno, pois, pideu algo de comer, como cualquier peregrino que pideu de comer, era unha casa humilde, entonces saleulle pois a señora con o seu caldo que ofreceu, porque dixolle que non tiña outra cousa, que eran moi pobres e que non tiña máis que un plato de caldo para poder ofrecerlle. Eso o apóstolo agradeceu-no, e ao terminar de tomar o seu caldo, chegou á leira, que tiñen eira seria, aquela eira que forma parte da casa, e dixo: en agradecimento á vosa hospitalidade, neste lugar nacerán os primeiros frutos do ano. Esta familia de esa casa pois vai cada ano mantendo esa tradición, e os veciños do Burgo pois levan ali a imaxe de Santiago na véspera do Día do Apóstolo, é dicir, o día 24 de xullo, e entonces poñen un acio de uvas e unha espiga de millo que o día seguinte a imaxe de Santiago procesiona no día do seu patrón, no día 25 de xullo. O curioso é que, efectivamente, todos sabemos que o viño recóllese en setembro e outubro, e o millo tamén. Entón estamos a falar do 24 de xullo, e xa nesa casa hai uvas e hai millo, non? Bueno, pois esa é un pouco a tradición, o milagre, ou como se quería decir. A tradición conta que Santiago non tardou en frustrarse cando estaba a predicar por estas terras, polo pouco éxito do seu apostolado. Foi entón cando se lle apareceu a Virxe, que chegara ás costas galegas nin máis nin menos que nunha nave pilotada por anxos. María, tras aconsellar ao apóstolo que viaxara a Xerusalén, entregoulle unha imaxe que se mantivo agochada durante moito tempo entre as pedras de Muxía. O achado desta peza na Idade Media motivou a construción do santuario da Nosa Señora da Barca. E, segundo a lenda, o navío da Virxe converteuse en pedra. Bueno, a orixen do Santuario da Barca está, digamos, no exterior, digamos, ao principio, que serían as pedras que se atopan aí cerca do mar, non? Esa, posiblemente, anteriormente á cristianización, pois había algún tipo de culto pagano relacionado con esas pedras. Por qué? Porque son pedras moi curiosas polas súas formas, polas dimensións, o movimento, e todo eso atraía xa a xente anteriormente do cristianismo, non? Entonces, aí, o que fai o cristianismo é asimilar ese culto e recoller esa tradición antigua e dalle esa forma de barca ao conxunto. Entonces, o que fai canaliza a tradición cristiana a través dun culto da chegada da Virxe a través desa barca. Unha barca de pedra que, según a tradición, estaba composta por esas tres pedras que vemos no exterior. Destas tres pedras, a máis relevante, sen dúbida, é a da Barca ou Pedra da Valar. Pero temos que ser conscientes que moito antes de que aquí chegase o cristianismo, estas pedras oscilantes eran utilizadas en ritos máxicos polos antigos sacerdotes.
debido a que supostamente posuían poderes adivinatorios e curativos. Aí hai unha serie de ritos que aínda se siguen facendo actualmente. Entre os ritos que se facían está a pedra de Avalar, que era unha pedra que se movía. Entonces, pois, según a tradición, dicía que cando se movía era como unha especie de medium de concesión de favores a través da Virxen. Entonces, se a pedra, por exemplo, movíase, quere dicir que se concedía ese favor a esa persoa, non? Pois no caso de que fora un pecador, entonces o que facía era, se a pedra avalaba, quer dicir que esa persona non cometera ese delito ou non tiña ese pecado. E, sin embargo, se non se movía, pois realmente era culpable, non? Dice, incluso, de que cando, por exemplo, en unha ocasión que uns ladróns que querían vir roubar aquí ao santuario, pois que a pedra puxos a valar e cos seus sons, porque producías eso, alertou a poboación e que se evitou ese roubo, non? E como eso hai moitas tradicións. Con respecto á pedra dos Cadrís, decíase que pasar por debaixo eso tamén era un culto a conseguir pois familia ou a ter fillos, non? Era unha pedra desas de tránsito, de pasar de un estado a outro, de regeneración, de vida. Entonces, esa tradición, despois tamén se recolleu, a hora de pasar por debaixo da pedra dos Cadrís, pois cura os males do riñón ou da rexión lumbar, pasando un número impar de veces. O máis frecuente, 9 veces, pero tamén, se non, hai xente que pode pasar 3, 5 ou 7. O templo da Virxe da Barca foi reconstruído varias veces, posiblemente 4, a última en 2015. No día de Nadal de 2013, o santuario sufriu un tráxico incendio que deixou o retablo e o teito totalmente queimados. Este grave accidente provocou aínda máis devoción pola Virxe, aumentando considerablemente o número de visitantes. Bueno, a orixe do santuario posiblemente este nos monxes de Moraime. É dicir, se non houbera ese monasterio que se fundou en Moraime cara ao século XI, posiblemente non existiría mellor o Santuario da Barca, nin tampouco mellor o camiño de Fisterra a Muxía. É dicir, hai que pensar que Moraime era un foco de cristianización de todo este territorio. E posiblemente eles foron os fundadores do santuario. Cara ao século XII-XIII. Ese santuario prolóngase ata o século XV. No século XV hai unha reforma, aí xa hai documentos históricos, no que se fai a reforma dese santuario primitivo ou se construye un novo e que se vai prolongar hasta o século XVIII, principio do século XVIII, cando realmente se funda e se crea este último santuario que é o actual, que é no 1719. Este santuario, xa desde un principio, hai xa crónicas históricas da afluencia de moitísima xente. É dicir, é un santuario que tuvo sempre moitos romeiros e moita xente que ven aquí fundamentalmente na época, no momento de celebración da festa da Romería da Barca, que se celebra o segundo domingo de setembro, salvo cando o domingo cae en día 8, que pasa a ser o 15. Pero, digamos, hai esa tradición de que vir, por exemplo, pois camiñando, por iso hai unha serie de rutas que chegan ao santuario, 5 ou 6 rutas desde distintos puntos de, digamos, daqui da zona da Costa da Morte, pero tamén ven xente de outras zonas de Galicia, non? Hai tamén documentación de que antiguamente o que se facía fundamentalmente o día das festas había moita actividade alrededor do santuario. Hai moita tradición de vir moita xente a esta romería, unha das máis importantes de Galicia, non? Ademais, Muxía é tamén fin do camiño xacobeo no itinerario Fisterra-Muxía. E ata aquí chegan cada vez máis peregrinos polo camiño da fin da terra. O santuario de Muxía, efectivamente, está vinculado ao camiño xacobeo de Fisterra-Muxía. Por qué? Pois precisamente por esa tradición que contamos, porque, según a tradición, aquí, cando o apóstolo estaba predicando por estas terras, resulta que se acerca aquí ás pedras
a orar, parece ser que non lle facían demasiado caso a súa predicación, e aparece a Virxe. E ademais, despois, a partir dos primeiros viaxeiros e peregrinos que temos, hai a documentación de que veñen xente desde Santiago a Muxía, e tamén a Fisterra, e tamén hai xente que ven por mar, parte de Muxía, e vai cara a Santiago. Por lo tanto, non é cuestión de dicir se Fisterra acaba o camiño e Muxía non ten nada que ver. Eu creo que teñen que ver os dous lugares. De feito, a historia así non lo di, tanto de Muxía, por esa tradición xacobea que hai, como tamén Fisterra, porque tamén hai esa tradición de que ali foron a pedir esa autorización para poder enterrar os restos do apóstolo, non? A beira do santuario, xa apenas visible debido ao zoute dos temporais, hai un manancial máxico, a Fonte da Pel. Leva este nome porque as peregrinacións que había a este santuario, as persoas que tiñan unha enfermidade grave de a pel, por exemplo, lepra, tiñan que facer o camiño por outro itinerario que pasaba xusto por esta fonte. Alí, antes de entrar no santuario, lavábanse as súas feridas e todo o corpo, especialmente para non contagiar as outras persoas que tamén visitaban este santuario. A tradición xacobea conta que tras a execución de Santiago en Terra Santa, 2 dos seus discípulos trouxeron o seu corpo nunha barca de pedra ata as costas galegas. Existe unha lenda que relaciona esta mítica viaxe co símbolo dos peregrinos que viaxan a Compostela. Conta a tradición que estaba a celebrarse unha boda no Areal de Bouzas cando pasou pola costa a barca do apóstolo Santiago. O noivo, enchido de emoción, colleu o seu cabalo e tirouse cara a barca do apóstolo. O caso que ao pouco o home e o seu cabalo afundíronse nas augas, e cando a xente xa se pensaba o peor, tanto o cabalo como o home emerxeron das augas como sostidos por unha especie de forza milagrosa. O caso que tanto o home como o cabalo estaban rodeados de vieiras. Esa é a razón pola que a vieira é o símbolo do Camiño de Santiago. A barca cos restos do apóstolo e os seus discípulos chegarían a antiga Iria Flavia, un importante porto da antigüidade. A pedra onde amarraría a barca, o Pedrón, é unha das reliquias máis importantes deste lugar. Tan importante é que deu nome á vila, Padrón. O Pedrón que se atopa baixo o altar da igrexa de Santiago de Padrón foi, antes de ser unha reliquia da historia europea e xacobea, foi, según os datos que coñecemos, un poste de amarre das barcas para os fenicios e posteriormente os romanos a utilizaron como base de unha estatua, segundo as lendas que están escritas no propio Pedrón. Non hai un acordo sobre cal foi o pasado desta pedra, pero seguramente foi unha estatua dedicada ao emperador Augusto. Posteriormente, o cristianismo adoptou na epopea xacobea do traslado do apóstolo Santiago, do corpo do apóstolo Santiago ata Galicia, e de feito está escrito na parte posterior da pedra toda esta parte desta ruta xacobea, desta relación de Santiago co Pedrón. De todo xeito, foi unha reliquia importante para os peregrinos, xa que acostumaban a abrazalo e moitos deles, ademais de terminar o seu periplo en Santiago, viñan a visitar esta reliquia. A tradición di que cando o corpo do apóstolo foi colocado en terra, a pedra sobre a que estaba pousado abrandouse e adoptou a forma do seu corpo. Esta foi chamada Pedra do Desembarco. Era unha reliquia moi prezada polos peregrinos, tanto que desapareceu no século XVII. O traslado do corpo do apóstolo desde Xerusalén ata Galicia constitúe o segundo dos 3 supostos históricos tradicionais que dan forma á lenda xacobea. O primeiro sería a evangelización de Santiago en Galicia, o segundo o traslado do seu corpo, e o terceiro o milagroso descubrimento séculos máis tarde da tumba do apóstolo polo ermitán Paio.
xusto desde o lugar no que hoxe se atopa a igrexa de San Fice Solovio. Todo este conglomerado, a lenda xacobea, o seu resultado é un espello da vida, baixo o meu punto de vista. Un espello da vida que vai dende o máis, desde a interpretación máis elevada, é dicir, aquelo que significa facer unha purificación a través dunha ruta, ata a máis sinxela, máis normal, digamos, que do peregrino que pensa que está facendo deporte, que está facendo un exercicio físico que lle ven ben e que vai camiñando por un lado. Entre unha, que digamos sería a interpretación máis espiritual, e a segunda, cabe absolutamente cabe toda a vida, dende unha interpretación matemática, unha interpretación esotérica, unha historia da arte que está contemplado dentro dos pasos do camiño, un cúmulo de lendas, e un cúmulo de coñecementos físicos e astrofísicos e filosóficos incluso, non? Por lo tanto, o camiño o que representa o final, e a lenda xacobea o que representa o final, é un exemplo, é unha purificación, é unha traslatio, é un compendio de coñecementos absolutamente único no mundo, hoxe en día. Errará quen diga que solamente é unha desas cousas, non? Solamente estará na verdade aquel que contemple todas as vertentes e contemple realmente o que é. É dicir, tanto as pedras construídas como os hospitais, a ciencia médica que se estudiou ali, a astronomía que está reflexada no camiño, os pasos da oca, o esoterismo, as interpretacións máis extravagantes e as máis ortodoxas. Todas caben no Camiño de Santiago porque é realmente a lenda e a vida. O Pico Sacro é outra das paradas fundamentais no periplo do Corpo de Santiago. Son os dominios da lendaria Raíña Lupa. Di a tradición que aquí os discípulos do apóstolo tiveron que enfrontarse a un monstro. Finalmente, para topar o lugar definitivo no que enterralo, puxeron o corpo sobre un carro de bois bravos e deixáronos o seu libre albedrío. Conta a tradición que as bestas que transportaban o corpo do apóstolo se pararon xusto neste lugar, a poucos metros da Catedral de Compostela. Aquí, nesta fonte da Rúa do Franco, en Santiago de Compostela, se pararon a beber as bestas que levaban o corpo do apóstolo. E aquí, por tanto, marcaron o final do Camiño de Santiago, onde sería enterrado o apóstolo Santiago. Aquí sería enterrado Santiago e os dous discípulos que lle acompañaron na viaxe. A súa tumba estivo oculta ata o seu achado, 8 séculos despois. A partir de entón, naceu un dos máis importantes puntos de peregrinación do cristianismo. Non en balde, ata aquí chegan cada ano máis de 200.000 persoas, atravesando diferentes camiños que se afunden no corazón espiritual de todo o continente.